hoxe vimos a falarvos dos ferreiros, un dos oficios máis necesitados nas zonas vitivinícolas. Estes eran os encargados de realizar as ferramentas que se utilizaban na viña. Para iso necesitaban este fol de gran tamaño. Sabedes como se chama? Chámase barquín. Este era o que se utilizaba para avivar o lume e poder así moldear as ferramentas. As ferramentas, unha vez realizadas, necesitaban outra cosa moi importante. Isto, sabedes para que vale? Pois claro, é unha pedra de afiar. Se as ferramentas non estaban convenientemente afiadas, non podían realizar correctamente a súa función. Outra das profesións importantes son a de alfareiro. En Galicia había dous núcleos de produción moi importantes que eran Niño de Águia e Bendivós. Os alfareiros eran os encargados de producir aqueles materiales para consumir o viño e para almacenalo. Aquí temos unha mostra de cuncas e xerras, o que se utilizaba nos furanchos para consumir o viño. Pero non só iso, tamén temos unha mostra dunha gran ánfora para o seu almacenaxe.